Hai concellos, non? Concellos moi semellantes, con moitas similitudes co Concello de Ordes, que xa teñen conquistado ese futuro da man de alcaldes e de alcaldesas do BNG. Transformamos o centro urbano carballés con peonización, potenciando o centro, a súa actividade comercial ca transformación do mercado municipal. Actuamos no conxunto do territorio, equilibrando os barrios e tamén fomentando os investimentos no rural. A chegada do BNG ao Concello de Teo pois supuxo a chegada dun grupo de homes e mulleres que tiñan a vocación de xestionar o Concello como se fora a súa casa, pero sen chegar a consideralo da súa propiedade. Para iso, pois, hubo unha política de seriedade no campo económico, tamén de planificación de infraestructuras básicas, de rede viaria e de saneamento, implementouse unha rede de locais socioculturais inexistentes no Concello durante moito tempo. A transformación que procuramos levar no noso Concello tivo os seus eixos en 4 aspectos principais. Formación e emprego, que fomos capaces de desenvolver a ampliación do polígono industrial en nada menos que 740.000 metros cadrados novos de solo industrial a disposición do empresariado, o maior investimento da historia do noso Concello, máis de 35 millóns de euros. Fixemos un proxecto denominado Fórum Carballo, financiado por primeira vez de xeito directo entre o Concello e a Unión Europea mediante fondos FEDER para facer un gran centro de formación para que a xente máis nova teña oportunidade de acceder con posterioridade ao mundo laboral, un investimento tamén de 6 millóns de euros. Na vila, pois, a transformación en moitas rúas que se urbanizaron de modo, eu creo que máis humanizado. No tema de cultura, pois, douselle un cambio radical a dinámica que viña dándose polo Partido Popular, así como tamén asuntos sociales e, por suposto, no deporte. Eu creo que temos unhas instalacións que lle demos unha millora moi importante. Actuamos no conxunto do territorio, equilibrando os barrios e tamén fomentando os investimentos no rural. Hai políticas que moitas veces non se visualizan, pero que verdadeiramente teñen un peso na xestión municipal, non? Nos fixemos unha aposta importantísima na potenciación dos servicios sociais que nestes momentos cumpre unha laboura verdadeiramente importante no Concello. Apostamos tamén por políticas de conciliación pa xente nova e, sobre todo, tamén por unha política non paternalista ca terceira idade, unha política de programación continua. O que sí que destacaría eu é o cuidado que tivemos as parroquias, tanto no cuidado dos camiños como en locais sociales, as actividades que foron a levarse a ese mundo rural, digamos. Desde o BNG de Carballo, desde a comarca de Bergantiños, manifestamos o noso sinceiro, leal e decidido apoio para que Ordes tamén teña un alcalde nacionalista. En ese aspecto, desexamos que Gonzalo lidere o proxecto de construir, de facer o Ordes do futuro e terá en Carballo un leal e sincero colaborador. A opción que encabeza Gonzalo no Concello de Ordes eu penso que é unha opción de futuro, non? Ademais de contar cun gran equipo, coido que ele é unha persoa moi preparada, con moitos coñecementos, con un gran compromiso co Concello e ca súa xente e que verdadeiramente pode facer de Ordes un Concello punteiro na comarca e un Concello que explote todas as súas potencialidades. Non hai un peso específico dunha organización seria, como eu entendo que é o BNG e ao seu cabeza de lista Gonzalo. O vindeiro mes de maio en Ordes vai haber varias candidaturas, pero realmente só vai haber dúas opcións. A opción que representa unha alternativa de futuro e de benestar para todos, unha alternativa dun goberno para todos, que é a opción do BNG, e a opción de continuidade co pasado, de continuidade con un goberno discriminatorio e que só beneficia a uns poucos en detrimento da maioría dos veciños e veciñas de Ordes, que é a opción que representan as restantes candidaturas que se presentan a estas eleccións. Esa opción, a opción do BNG, esa alternativa de futuro, vai a conquistar o benestar para os veciños e veciñas de Ordes e vai a empregar todos os recursos dos que dispón o Concello de Ordes
a creación de emprego, a reactivación económica, en definitiva, a volver a convertir a Ordes na cabeceira de comarca no referente comarcal en termos socioeconómicos que sempre foi e que nunca tivo que deixar de ser. E iso é o que imos a conquistar entre todos e todas. Un futuro de dignidade, un futuro de desenvolvemento económico, un futuro que debe pertencer aos veciños e veciñas de Ordes.